A instalación de plataformas para eólica mariña en augas galegas segue sendo tema de debate. Aínda que dende o Goberno asegurarán que será sustentable, os mariñeiros opóñense a elas argumentando que se deberían instalar en terra. Unha eólica mariña responsable a través do diálogo entre os sectores. Este é o argumento que dan dende o Goberno a instalación de plataformas en augas galegas. Aínda que o Executivo Central seamos activo en atraer as offshore a Galicia, o sector do mar rexeitas frontalmente, argumentando que acabaría co seu modo de vida. Os mariñeiros galegos, conscientes das limitacións que lles supoñerían estas instalacións nas súas augas, rexeitan a posición do Goberno e salientan que a eólica pertence á terra e non ao mar. Eu non son partidario de que poñan ningunha no mar, nin fai falta. Sobran terrenos en terra para poñer as eólicas. O mar é por os peixes. O mar é por os peixes. Non é para andar poñendo artefactos no mar que nos van a perjudicar. Xa estamos bastante perjudicados cos peixes e que nos aparten de zonas que prácticamente o arrastre ten que pescar nelas, e os cerqueiros tamén, porque os cerqueiros é un barco que larga o aparello, e se cara hai unhas corrientes, vanos apartar de zonas onde están os eólicos, que son zonas que acostumbran a sempre a atracar os peixes, e nos van a apartar delas. Se nos apartan de aí, que é onde temos que coller os peixes, a onde vamos a coller os poucos peixes que temos, das poucas cuotas que temos para pescar. Sinalan, iso sí, a seguir o modelo de lugares como os Países Baixos, onde estas plataformas offshore están situadas en augas de pouca profundidade. Gonzalo Pérez anima a facer o mesmo en augas galegas, empregando os lugares de beiramar, sen incidir directamente na costa máis empregada polas persoas, para colocar estas plataformas. Galicia ten un caladero moi corto e de moita profundidade. Se nos vamos, eles veñen para arriba, donde menos agua hai, donde menos cartos lle costa implantalas, pero nos están fastidiando os caladeros. E non que as poñan en terra, que sobra terreno para poñelas en terra, e senón que as poñan na beira de terra, en orilla mar. Non nas playas, porque estes, como son un pouco así á súa maneira, tamén son capaces de vir en fastidiar as nosas playas. Que as vayan poñer no monte, en orilla mar, pero no mar que non toquen para nada. Eso é o que deben de facer. En definitiva, un debate que tardará tempo en resolverse e para o que se precisará entendemento entre todas as partes.